para as eleccións europeas do 29 de xuño. O primeiro punto é precisamente a celebración do sorteo público relativo ao nomeamento dos membros das mesas electorais con motivo das eleccións europeas de 9 de xuño. Entón, vai proceder o secretario a facer un sorteo e despois trasladaráselles aos distintos grupos o resultado do mesmo e farase tamén as notificacións que dentro deriven. O sorteo faise nunha aplicación informática que escolle. Pois xa se fixo o sorteo e se trasladando do resultado do mesmo. Pasamos ao punto segundo, que é a aprobación se procede do proxecto das obras de renovación do pavimento da pista do pabillón polideportivo do CEIP Manuel Mato Vizoso. Neste punto, teñen a disposición todos os concelleiros e concelleiras o proxecto e o que se trae hoxe aquí é unha actuación subvencionada a través do Plan de Fundación de Cooperación cos concellos para modificar o pavimento da pista deste pabillón por un importe total de 88.938,30 euros e con un prazo de execución dun mes. Non sei se algún concelleiro ou concelleira quere intervir neste punto. Bos días a todos e todas. Neste punto explicar o noso voto. Coincidimos con ustedes na necesidade de executar esta obra e o noso voto vai ser favorable. O que sí que, se me permite, aproveitando que estamos a falar de instalación, gustaríamos facer unha pequena aportación. É a necesidade de revisar anualmente as instalacións deportivas, edificacións, etc. Non é unha crítica, xa o quero deixar claro. O que pretendemos é facer unha aportación totalmente constructiva, que ten por finalidade buscar un pouco mellorar. Poñemos o exemplo dunha casa, por exemplo, cando construímos unha casa, os primeiros anos igual non é necesario tocarle, pero co paso do tempo, hai que facer unhas pequenas reparacións, como revisar o usado, limpar o malón, gerar unidades, etc. Entón, se este ano temos unha goteira e deixamos, dentro de 3 anos, probablemente teremos máis goteiras e igual hai que cambiar as madeiras, o que implica un maior gasto. A nosa proposta, como dicía, totalmente constructiva, é que se faga nos edificios públicos o mesmo que facemos nas nosas casas, non deixar que vaya máis e intentar arranxalo canto antes. O que propoñemos é anualmente facer un control ou unha valoración destas deficiencias que hai e ir reparando estas pequenas cousas para evitar o deterioro do edificio ou que ese gasto vaya máis. Que é unha obra grande que non se pode evitar, pois hai que facer e non hai máis. Pero estas pequenas reparacións poden implicar grandes aforros. Consideramos que é beneficioso, en primeiro lugar, para vostedes, que o goberno lles permitiría aforrar, tamén para os vilalbeses, que son os que pagan impostos, e eses cartos poderían ser destinados a outras cuestións. Sen máis, como lles dicía, deixamos esta proposta en riba da mesa, agradeceríamos o seu análise e a súa aplicación, e nada máis. Moi ben, gracias. Peña? Nada, decir que o noso voto vai a ser favorable, porque é unha obra que ademais se fai con fondos que nos veñen dados, por lo tanto, necesaria, adiante o noso voto vai a ser. Nada, dende Vilar da Berta, pois tamén, o noso voto vai ser. Moi ben, esquecín antes, este é un punto que dado que non foi sometido á comisión, antes de proceder ao seu debate, deberíamos haber votado a urxencia de incluílo por urxencia na orde do día. Aproveitando, vou dar resposta tamén ao que dixo a voceira do Partido Popular. Concordamos totalmente con a necesidade de revisar todas as instalacións e poñelas ao día, e neso estamos. En concreto, vense de facer agora unha obra de renovación da coberta do pabillón municipal. Esta é tamén unha obra que vai a supoñer unha mellora considerable para o pabillón do CEIP Manuel Mato Vizoso, e que vai a permitir, ademais, que os distintos clubes de Vilalba conten con unha instalación que lles permita entrenar nas mellores condicións. E tamén o pabillón do Isla Bermúdez se solicitou unha subvención para mellorar parte da coberta, para instalar unha bomba de calor e tamén perseguindo
obxectivo último de que tanto os nenos que fan uso dos pabillóns durante o horario escolar como os distintos clubes que os utilizan para os seus entrenamentos pois teñan unha instalación nas mellores condicións. Dito isto, pois procedemos a votar a inclusión deste punto por urxencia na orde do día. Votos a favor. Por unanimidade, procedemos pois a votar o proxecto das obras de renovación do pavimento da pista do pabillón polideportivo do CEIP Manuel Maturizos. Votos a favor. Tamén aprobado por unanimidade. E agora o punto terceiro, a aprobación se procede a modificación de créditos número 16/2024, e dado que o proponente desta modificación, o concelleiro de Infraestructuras Rurais, non pode estar presente no pleno por unha causa de forza maior, vamos a retirar este punto da orde do día e debatirase na seguinte sesión cando el poida estar. E dado que non hai máis asuntos que tratar, pues damos por finalizada a sesión. Moitas grazas e bon día a todos.